Moi boas noites, un saúdo de César Goldi e Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. O universo dos velenos é tan variado como variados son os misterios da natureza. Isto é de Humberto Eco no Nome da Rosa. En galego, o líquido acuoso alcalino que se emprega para branquear a roupa e limpeza e a desinfección en xeral é a lisibia. O seu nome ven da aqua lisibia dos romanos, que era a auga alcalina obtida logo de pasala polas cinzas de madeira. Técnicamente, un lisiviado é a extracción desde un sólido de compostos solubles. Por exemplo, facemos unha lisiviación todos os días nas casas cun veleno amargo cando preparamos o café. Porque xa dicía Voltaire, claro que o café é un veleno lento. Hai 40 anos que o bebo. Nesta edición efervescente trataremos do rei dos velenos, tamén de arte, teatro, lisiviados. Veremos lo invisible e saberemos de historias detectivescas científicas. E todo isto vai estar relacionado, moi relacionado entre sí. Benvidos á efervesciencia, hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia e Innovación, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. O apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. Mira, tía Marta, un hombre no se mete en el arcón de la ventana y se muere. Oh, Mortimer. No, hijito, se murió antes. Ya, a ver si logro entender este lío. ¿Queréis decirme cómo murió? Oh, Mortimer, no seas tan preguntón. Ese caballero murió porque bebió un vaso de vino que tenía veneno. Pero ¿y cómo tenía veneno en el vaso? Pues se lo pusimos en el vino porque se nota menos. En el té tiene un sabor muy especial. Achegámonos cos micrófonos de Efervesciencia á Escola Técnica Superior de Enxeñería da Universidade de Santiago. E estamos no despacho de Sindo Feijóo. Sindo, moi boas noites. Moi boas noites. Un despacho que hai que dicilo, eu non podo resistirme, está cheo de cachivaches. Eu vexo aquí media colección da Guerra das Galaxias, vexo Minions, vexo xoguetes de folla lata. Bueno, isto é unha facultade de unha escola de enxeñería. Sí, pero é moi importante o aspecto social. Así é que casi todos os fillos e fillas dos meus compañeiros sempre lles gusta ir ao despacho de Sindo. Bueno, pois nos estamos encantados de que nos acollas aquí un chisquiño e viñemos porque lemos en Geciencia e en The Conversation un artigo no que contas unha historia científico-detectivesca ao redor do arsénico. E queríamos, dicimos, home, esta historia son das historias fermosas, bonitas de contar, inda que teñen un trasfondo dramático que xa veremos, porque o arsénico non é cosa boa. Non é cousa boa porque ten unhas implicacións como un metal pesado que é, ten unhas implicacións para a saúde humana e para os ecosistemas bastante perigos. Especialmente nas augas, non? Sí, a clave está en que o arsénico, bueno, o arsénico ten dous estados no que lles gusta estar, non? O máis 3 ou máis 5, os que están estudando no bacharelato as Valencias xa rapidamente xa sabrán do que falamos. De feito, un se chama arsenito e outro arsenato. E que ocorre? Pois que o máis 3 é soluble e é o perigoso. Entón, a clave é que, aínda que eu garde o arsénico en máis 5, pode solubilizárseme, pasa a máis 3, redúcese, e en ese momento chega ás augas subterráneas.
E de aí pode pasar á cadena trófica porque nos polos, nos patos, acumúlase, non lle fai nada a eles, pero nos no momento que o tomamos sí que nos fai mal. Aí quizás está o paradoxo do arsénico, porque en realidade sí que é un oligoelemento, algo, unhas cantidades minúsculas temos que ter no noso corpo, pero a partir de moi pouco sí que ten eses efectos tóxicos moi graves para a saúde humana. Sí, eu, por exemplo, na clase sempre falamos do que é un contaminante ou non. E un contaminante, calquer composto é un contaminante. A clave é o umbral a partir do cal o é. Sempre poño un exemplo na clase e digo, a auga é contaminante. E a xente dice que va. Non, se eu collo 2 millóns de litros a 80 grados e os boto nun río, vou ter 2 kilómetros do río que vou cocer todas as troitas. É dicir, un contaminante é aquel a partir do cal o ecosistema non é capaz. Que é o que lle pasa ao arsénico? Que ese límite é moi baixiño. Entón, calquer digamos, aporte antropoxénico ao medio natural, pois supón un problema. Incluso no artigo de Ciencia de Conversation tamén falas aí ao principio desa parte cultural dese arsénico por compaixón, a peli, escoitamos un corte, e tamén hai o nome da rosa. E de feito, durante moito tempo foi o rei dos velenos, porque era moi asequible, indetectable, morría de non sei que, incluso chegou a ser coñecido como o po da herdanza. Correcto, así é, bueno, un pouco no artigo que fago é justamente sinalar, porque é coñecido dende a antigüedade, claro, é inodoro, é insípido, polo tanto, e sobre todo agora sí que hai técnicas que o podemos detectar, tanto nas dúas especies, en +3 e +5, e incluso cando se pon en compostos orgánicos, é dicir, todo o que é a química que se adica a toda a toxicoloxía e os aparellos, pero eso hai 20 anos era indetectable. Tú único que vías é que había ali arsénico, pero non sabías si era do bo ou era do malo, para entendernos, non? E en ese momento, que, bueno, cando, como tú senalas, isto é a historia de hai 20 anos, non? E que nos vai levar a Arizona. Nos vai levar a Arizona, sí, eso foi unha estadía de investigación que fixemos unha profesora que é agora a directora de Cretos, a profesora Maite Moreira e eu. Chegamos ali no 2002, por tanto 6 meses despois de caer as Torres Xemelgas, e estaba o país un pouco en aquel momento nervoso, moi nervoso, e entón todos os datos que daban lugar a alarmas e preocupacións, pois era moi importante. Entón, cando chegamos ali, o ano anterior se detectara que había un 60% máis de mortes por arsénico. Había un informe da EPA e eso é moito, é moito. Sí, había un aumento do 60% entre o ano 2001 e 2002. Claro, imaginádevos, se nos poñemos nesa razón de contexto, pois podemos empezar a hasta ver cuestións conspiranoicas, non? Pois eso, como antras, que veño a un ataque terrorista, calquer cuestión desas. Entón, bueno, estábamos ali con un profesor que xa conocíamos, con Jim Philly, que xa traballáramos en Holanda, e entón chegamos ali, íbamos para facer outra cousa, pero nos dixo, oye, e isto, pois ten un pouco de detectives de buscar e intentar buscar a ciencia, por qué, non? E entón, primeiro fixemos unha búsqueda en aquel momento, unha búsqueda, non hai cos algoritmos agora para a ciencia de datos máis potentes, pero sería o mesmo, un pouco de inteligencia artificial de algoritmos para ver se había algúns patróns. Entón, bueno, nos preguntábamos, pues, hipótesis. Hipótesis número 1. A hipótese número 1 era que era un pouco de ter un prexuicio de xénero, e claro, como era o rei dos velenos e hai todo isto das viudas negras, que era o elemento, bueno, si morrían máis homes que mulleres, pero non había diferencia de xénero. Por tanto, hipótesis fora. A segunda hipótesis é que houbera un tema de social. É dicir, que tivéramos que as condicións socioeconómicas, digamos, de esas persoas, pois foran digamos, de recursos económicos máis baixos ou máis altos. Non. Sinxelamente non había ese patrón. E non había unha localización espacial tampouco. Tampouco. Nos traballábamos en aquel momento co que sería o Hospital Universitario da Universidade de Arizona, en Tucson. De feito, un dos coautores do traballo que era o que facía as autopsias, o departamento de patoloxía, non? E non se atopaba. Entón tiña que vir de algún sitio que fora común e que todos usáramos, non? E entón, en ese momento, claro, pensamos, a auga,
unha cousa que bebemos todo o mundo. En aquel momento, ademais, ali o tomar auga mineral embotellada non é costume, senón que a toman, e debe ser así, dos sistemas normais, e sobre todo de pozos, ¿no? Pensemos Arizona nas películas de vaqueros, claro. E de pozos. E esos pozos veñen de augas subterráneas directamente. Entón dixemos, bueno, e se está nas augas subterráneas? Entón fixemos algunhas análisis e víamos unha concentración de arsénico maior cos umbrales normais que deben estar de forma natural. Ben, entonces a seguinte pregunta é, bueno, e como chegou aí? Alguén o botou? Que pasou aí? Entón había unha cuestión ben curiosa, e é que o estado de Arizona é o que máis vertedoiros ten de todo Estados Unidos. De feito, este problema do 60% era do estado de Arizona, non no resto dos estados. Os norteamericanos teñen ventaxas e desventaxas, verdad? Como todos. Pero teñen unha que lles gusta facer ranking de todo. Pero teñen perfectamente pautado aquele estado que é mellor que este en outro, onde se paga máis, etc. E entón víamos que había. Entón, o que fixemos foi, bueno, vimos que ten unha concentración de vertedeiros moito máis alto, porque, digamos, é máis despoboado, e entón, en aquel momento, a partir de aí, simulamos e dixemos, bueno, pero como está no vertedeiro? No vertedeiro está como arsénico máis 5. O sea, insoluble. O inerte. O inerte, insoluble. Pero que ocurre? Igual que nós somos seres aerobios, collemos o oxígeno como o elemento para ter enerxía a través dos electróns e das mitocondrias. Que pasa? Cando nos pasamos de máis 5, máis 3, esa reducción movemos 2 electróns, e iso dá, vamos a chamarlle enerxía eléctrica, non? E hai unhas bacterias que son anaerobias, isto é, que non poden vivir ou viven cando non hai oxígeno, pero empregan outros metais para obter esa enerxía. De feito, probamos, e a hipótese, simulamos además 3 sistemas, e o que vimos é que en menos de 200 días, 300 días, o 40% do arsénico que estaba ali pasaba de máis 5 a máis 3, por tanto se solubilizaba no lixiviado, e por eso chegaba a auga subterránea, co cal tiñamos cal era a orixe. Entón, a partir de aí, o que se fixo foi tratar os lixiviados dos vertedeiros e pechalos mellor, non? Para que esa corrente de entrada, porque unha vez que chegan ás augas subterráneas, imaginamos que chegan ao río Miño, sacalo é moito máis complexo. E iso foi un pouco a historia, como foi un pouco de detectives ciencia, pero permiteu, por exemplo, que logo nos seguintes anos se a volver ao estado de Arizona a uns umbrais normais estándar de morte por arsénico. Os lixiviados, que é ese arrastre que levan as augas, que o lixiviado facémolo todos os días na casa cando preparamos un café. Por exemplo, é o mesmo, a lixiviación é unha operación na cal eu teño un sólido, é como cando chovo. Claro, cando chove, por exemplo, que é o que ocorre? Se eu boto calquer cousa na terra e chove, o arrastra e o leva a auga subterránea. Ese proceso chamase lixiviación. Claro, entonces a auga que entra nun vertedeiro inmediatamente pode solubilizar. Claro, arrastra aquilo que é soluble en agua. Se ali teño un microorganismo que me pasou de máis 5, máis 3, ven agua e ali me vou con ela, non? A parte que logo vimos unha cousa que, bueno, eso é o que fai que ahora, se decimos, bueno, porque tan de moda aquí e saleu agora, non, despois de 20 anos, a clave que a primeiros de mes a Unión Europea, por exemplo, a Comisión Europea sinalou que vai denunciar a España ante o Tribunal da Unión Europea porque desde o 2008 ten 195 vertedoiros sin sellar e vai nos a denunciar para que nos caiga unha boa multa, non? Entón, cando lín, dicen, claro, e porque claro, a Comisión dice, mira, que isto é un foco potencial de alarma ambiental. Entón foi cando recordei, mira, é que isto ten esta relación, non? Pero, bueno, é un caso que tamén lle pasa a Rumanía, a Francia, a Alemania, a Polonia, aos propios Estados Unidos, é dicir, 20 anos despois, de feito, hai unha directiva que se intenta reducir os vertedoiros. O que non queremos é que cheguen os refugallos aos vertedoiros. Por que? Economía circular e aproveitar, pero tamén porque son un potencial problema de alarma ambiental, claro. E ademais agora dase a curiosidade de que este artículo vía The Conversation, agora a edición americana, están interesados en unha versión ampliada. Sí, foi unha das cuestións. Bueno, nosa idea é sempre publicar en castelán e en galego, de xeito simultáneo,
pero hai para Estados Unidos de Conversation, pois, bueno, o editor de alí, o lelo na versión española, pois me chamou e me dixo, oye, non quero só unha traducción literal, que a podería facer eu, senón que quería que traballáramos un pouco. E eu creo que nesta vindeira semana pois salirá publicado na versión americana. Porque tamén había unha pequena relación coa guerra do Vietnam. Sí, certo. Eso foi bueno, por eso o traballo se publicou en Waterses, que é a revista número 1 no mundo das augas, non? E era que nos, co Departamento de Toxicoloxía da Universidade de Arizona, do hospital, o que atopamos foi que non só o arsénico estaba como máis 3, senón que se metía dentro de moléculas orgánicas, o ácido cacosílico, pero bueno, para que o vexamos, o centro é un arsénico e ao lado carbonos e oxígenos, non? E este é un ácido que formou parte do axente azul, que xunto co axente laranxa era o que fumigaban os norteamericanos para acabar ca xungla en Vietnam. E claro, este composto é 1000 veces máis canceríxeno que o arsénico máis 3. Entonces, claro, nos o detectamos metilado e, claro, por tanto, o lixiviado, o sucarrastra, non só era pasar de máis 5 a máis 3, senón que encima había un efecto exponencial, moito ¿no? máis perigoso. Moito máis perigoso. De feito, bueno, Vietnam, e eso, bueno, se pode ver en YouTube, se pode veredes que é un dos países que ten máis cancro de nenos por cada 1000 habitantes e é produto dese axente azul e axente laranxa que quedou na xungla. Pois esta foi a historia de como hai uns galegos en Arizona resolveron un problema detectivesco científico relacionado co rei dos velenos, co arsénico. Gumersindo Feijóo, catedrático de Enxeñería Química da Universidade de Santiago, moitas grazas por atender unha vez máis os de Efervesciencia, en este caso, convidarnos ao teu despacho. Non faltaría máis, moitas grazas a todos os ointes de Efervesciencia da Radio Galega, que sempre é un placer, pois bueno, divulgar a ciencia e se o podemos facer dunha forma que logo teña impacto social, pois mellor que mellor. Moitas grazas. Aquí a boa de Ensín, aterrada no edificio Fontán, na cidade da cultura de Santiago. Toma, teletransporte directo ao cuartel central do INCIPIT, o Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC. Pero que ilusión tan grande teño en estar aquí, a de cousas que fixemos con esta xentiña. Desde un programa no cárcere ata na casota do páramo no medio da serra do Barbanza. E hoxe vai estar connosco Lucía. Contigo fixemos un programa en Pinol sobre as pinturas nos retablos da Ribeira Sacra. Seguro que lembras ben ese programa. De aí, xusto, atención, 10 anos. Bueno, non podo creer que fora xa hai 10 anos. Eu tampouco. Increíble. Bueno, lembro perfectamente, foi unha experiencia moi bonita. Eu daquela, pois estaba rematando a miña tese de doutoramento. Efectivamente, pasei moito tempo por esas estradas tortuosas da Ribeira Sacra. Sí, visitando as pinturas murais das igrexas, e naquela ocasión, co voso programa, pois tamén falando sobre os retablos, a representación das uvas e as follas de parra que un grupo de biólogos estaba a utilizar para, digamos, identificar cales eran as especies de vides autóctonas en Galicia. Sí, é que de feito fomos despois a tomar uns viños, fomos a unha adega, que bebimos un viño que dicían que era un viño que facían os romanos, que era así como da época dos romanos, que había que ir colleitalo en barca e todo iso, un viño, malísimo. Estaban mellor os outros. Mira, a cousa é que hai programas de efervesciencia que están perfectamente enlazados. Mira, vimos de escoitar unha entrevista de Manuel sobre a contaminación de arsénico nas augas. E hai unha peli e un libro, a ver se acertas, Cale, no que o arsénico tamén ten o seu protagonismo e ademais ten que ver coa tua especialidade, sabes, Cale? Pois será algunha peli sobre pigmentos, sobre pigmentos de arsénico tipo oro-pimente. Aí pillasme, pero segue. É que agora mesmo non se me ocorre que peli pode ser. Un libro moi famoso. Recente. Tamén moi famosa, define recente.
Non, que pode ser dos anos 80. ¿Te das cuenta? Estamos en una de las mayores bibliotecas de toda la cristiandad. ¿Vamos a encontrar el libro que buscamos? ¿Con tiempo? Oh, el Beato de Liébana. Esto, Atso, es una obra maestra. Y esta es la versión comentada por Humberto da Bologna. ¿Cuántas salas más? ¿Cuántos libros más? A nadie debería prohibírsele consultar estos libros con toda libertad. Tal vez se los considera demasiado preciosos, demasiado frágiles. A ciencia, na Radio Galega. Pois sí, claro, como é unha peli tan antiga, pois non sabes cal era. Mira, o nome da rosa. Eses manuscritos que estaban envelenados para quen os lía sen tomar precaucións e chupaba o dedo pasar a páxina, pois morría. Arsénico outra vez. Non queremos que alguén a quen se lle presta un material dunha biblioteca ou museo teña problemas co arsénico, non? Claro que non. Pois conta. Claro que non. De feito, no meu anterior traballo, antes de chegar ao Incipit, eu formaba parte do equipo do Departamento de Conservación duns arquivos, os Arquivos Nacionais Británicos. E ali tivemos un proxecto precisamente para identificar tóxicos nos documentos, porque descubrimos que algúns dos documentos da colección dos arquivos, que é unha colección pública para que a xente, os usuarios vayan e utilicen e manipulen os documentos directamente, pois estaban contaminados por pesticidas que podían resultar tóxicos para a saúde, porque procedían de climas tropicais, entón, pois a principios de século foran directamente fumigados con pesticidas. Entón fixemos un análise para identificar que pesticidas había e tomar as medidas necesarias, retiraros da colección ou tamén propoñer que se utilizaran guantes e medidas preventivas para a saúde das persoas, tanto dos usuarios como do propio persoal dos arquivos. É algo moi importante. Entón, estamos de acordo en que un dos elementos protagonistas, bueno, o elemento protagonista no nome da rosa é esa biblioteca medieval con ese scriptorium. E ti queres saber todo de como funcionaban os scriptoriums, non? Efectivamente, é algo que, aínda que a cultura popular, pois tipo a película baseada na novela de Umberto Eco, pois de certo modo mitificou, non? E parece que os monasterios importantes sempre tiñan unha sala dedicada á copia e á iluminación de manuscritos. E non está tan claro. Os investigadores non teñen claro que houbera sempre un espazo dedicado, específico para esta función. De feito, quedou rexistrado en algún documento medieval, pois o copista queixándose de que estaba copiando un códice no claustro e viña o vento e lle levaba os folios de pergamiño, non? Entón, bueno, pode ser que esa actividade de copia e iluminación pois tivera lugar en distintos espazos do mosteiro, tamén en noutro tipo de contextos, pois máis urbanos, onde había profesionais, iluminadores, artistas. Entón, sería moi interesante poder reconstruir ese contexto de onde se producían os manuscritos. Sobre todo a min me interesa a parte da iluminación, das miniaturas, que son as pinturas que decoraban estes códices antigos. Manuel, creo que xa temos a audiencia a punto de caramelo esperando oír máis cousas da nosa convidada, a detective da cor. Pro tempo da conversa de Efervesciencia collemos unha vez máis o laboratorio portátil do noso programa e vímonos o edificio Fontán na Cidade da Cultura, onde se atopa o Incipit. E a nosa convidada, coa que xa estivo aí preparando de reo tipo Sherpa a nosa boa de Einstein, é Lucía Pereira, que é investigadora do programa Ramón y Cajal no Incipit, experta en ciencia do patrimonio e que anda a argallar aquí no Incipit un incipiente laboratorio de arqueometría. Lucía, moi boas noites. Hola, boas noites. Ti traballas isto en ciencias do patrimonio, que é coller, utilizar toda unha navalla suiza de técnicas analíticas para que os libros, os cadros, as obras de arte falen. Efectivamente, é un recurso a maiores da investigación pois das fontes escritas, por exemplo,
o que nos contan os documentos antigos sobre como se elaboran as pinturas, testemunhas que deixaron os propios artistas, pero moitas veces eses documentos, esas palabras, pois maquillan a realidade. Están lixeiramente modificados pola impresión que querían dar do seu traballo os artistas, e, sin embargo, cando interrogamos directamente o obxecto, os materiais, aí obtemos moitas veces respostas que son sorprendentes ou que incluso chegan a entrar en contradicción co relato ou co prexuizo, coa generalidade, o que pensábamos de como se creaban os obxectos artísticos, non? As pinturas. Porque, Lucía, despois, claro, nos estivemos facendo ese programa hai 10 anos, estabas rematando a túa tese de doutoramento, pero pasaron moitas cousas daquela a hoxe. Colliches as maletas, fuches para Reino Unido, e ali é onde se abriu todo este mundo, como dixeches, traballaches aí para os arquivos nacionais. Entre os proxectos no que traballaches está este proxecto Miniare. Miniare a min cambioume todo, foi unha experiencia espectacular. Ese foi o motivo polo que marchei de Galicia. Rematada a tese, estaba buscando unha oportunidade para continuar cos meus proxectos e apareceu este contrato de investigación na Universidade de Cambridge que se chamaba Miniare, que basicamente significa miniar, iluminar en italiano. E o que pretendía a equipa que traballaba neste proxecto era precisamente desenvolver métodos non invasivos e caracterizar os materiais empregados nas iluminacións de centos e centos de códices iluminados de toda a Europa occidental e máis aló. Chegamos a analizar algún códice bizantino, persa, de modo moi sistemático, moi exhaustivo, precisamente para establecer como traballaban en cada tradición, en cada escola de iluminación. E foi fascinante, atopei un equipo de xente realmente multidisciplinar. E aí empezou a miña aventura británica. Estive un ano traballando en Cambridge, no Museo Fitzwilliam, e nos colleges da universidade, que teñen cada unha biblioteca máis espectacular que o anterior, e pudemos ter acceso cun laboratorio portátil a estas grandes obras da iluminación europea. A continuación deste proxecto, non sabía se volver aquí, e foron xurdindo máis oportunidades, e ao final enredei e quedei 8 anos en Reino Unido, ata o ano pasado que regresei. Eu vou dar unha tripla mortal e relacionar o que faz co mundo do teatro. Fran Núñez, director do Centro Dramático Galego. Benvido a Efervesciencia. Olas boas. Mira, Fran, contanos, quen foi Manuel Rey? Foi o pai de Manuela Rey, ilustre actriz mindoniense. Sí, eu teño máis relación co pai, Alano Alén. Que tal está da tuberculose? Pois moi ben. Sí. Tú sé moito, iso sí. Pero, bueno, é un home moi danzarín. Manuela Rey. Bueno, aquí a protagonista é Manuela Rey. Fran, quen era Manuela? Manuela Rey era unha actriz que naceu en Mondoñedo e con 6 anos deron unha adopción unha trupe itinerante que o dono da trupe chamábase Manuel tamén, López pode ser, porque acabou por ser Manuela López Rey, e o pai creo que era Manuel Rey, o pai da casa. Estou agora montando un follón fantástico con os pais. Pero está moi ben. Bueno, pero a clave... Hai un xornalista... Claro, entón, o tema artístico viñalle pola familia adoptiva, digamos. Claro, deron unha adopción, non sabemos se secuestraron, se deron unha adopción, acabou cunha trupe itinerante, xirou por León, Palencia, grandes capitais de película. E entrou en Portugal, tamén grandes capitais, Peso da Regua, Valença, Chaves, Braganza, Viana do Castelo, Ponte de Lima. Aí disolves a compañía porque vai morrendolle, digamos, a familia adoptiva, e chega a Lisboa, moi pequena, ao mellor 10-12 anos, e ali acaba por ser a primeira actriz do primeiro elenco estable do Teatro Nacional Dona María II, e morre con 23 anos. En só 23 anos? Todo isto en 23 anos. E escribía, e fixo espectáculos, fixo de todo. E morreu, por iso dicía antes, o da tuberculose, de tuberculose, e non estamos vendo se realmente foi por causa do pai adoptivo que morreu en Palencia. Vale, mira. Entón agora temos confirmación pola aboa que... Sí, a culpa foi do pai. Sí, todo. Bueno, o pai menudo villano de película, non? Bueno, de película... Entrega a súa filla... De película ou de obra... Pasa ya tuberculose. Ou de obra dramática. Ou de obra dramática, claro, perdoa, Fran. Neso estades.
estamos traballando niso, efectivamente, en facer un espectáculo con todo isto, sobre todo cos buracos que hai da súa historia, porque temos moi pouca información e o que intentamos é ir iluminando os pequenos lugares que vamos atopando con informacións cruzadas dun lado ou do outro. Hai unha pequena biografía que é como se fose un pasaporte polo tamaño, moi pequeno, un libriño que encontramos de 1800 e pico que nos achegou Antonio Reigosa. E a partir dese texto, hemeroteca, imos como seguindo a pista de lugares polos que pasou Manuela Rey, e a xente incluso vai colaborando. De repente hai xente que escribe despois de saber do proxecto e di, pois encontrei nos diarios vienenses que citan a Manuela Rey que estivo por aquí no ano 1800 e tal. Entón, pois fai como ilusión ir entre todos rescatando a memoria. En ese rescate da memoria, como acabas, Lucía, axudando tamén nesa recuperación da figura e da imaxe de Manuela. Pois ten que ver con esta pequena biografía da que falaba Fran. Resulta que na portada dese libriño pois aparece biografía, esbozo biográfico de Manuela López Rey. E debaixo, en letra pequeniña, pon con o competente retrato. Entón, cando pasas unhas páxinas, atopas un retrato fotográfico dela, que tería, pois sería nos últimos anos, parece unha rapaza noviña, ou 20 anos, e a fotografía está moi desvaída. Imaginada, unha fotografía así do século XIX, un pouco espectral, no? Con estas caras pálidas, un vestido moi bonito, unha especie de camafeo, pero bueno, os detalles non se poden apreciar da súa expresión, da roupa que leva, das xoias que leva. Unha fantasma, non? Esas fotos de moi longa exposición que teñen que estar, ao mellor tivo que estar media hora aí sen pestanexar. Exactamente, moi estática. E claro, resulta misteriosa. Cando Fran comezaban con este proxecto, coa creación da obra teatral, colaboraron co Incipit, están colaborando co Incipit, para incorporar tamén investigación antropolóxica, arqueolóxica, ao propio proceso creativo da obra de teatro. Entón, unha das actrices da obra, Paula Ballesteros, resulta que é unha axente doble. O sea, por un lado é actriz do Centro Dramático e por outro é arqueóloga colaboradora do Incipit. Entón, ela ocorreuselle incorporar tamén os aspectos materiais. Pois que ocorre se imos buscar a casa de Manuela Rey, a súa aldea de Mondoñedo, e a camiñar polas ruínas, e a entender como era ese espazo, que vibracións nos chegan, que podemos aprender da estructura desa casa. Se utilizamos tamén técnicas de etnografía, entrevistamos os familiares, os descendentes de Manuela Rey, e nos contan o coñecemento que se transmitiu sobre ela, sobre a súa figura. E un pouco de casualidade, pensando nesa fotografía, o equipo descubriu que estaba comezando un proxecto que utiliza técnicas de imaxe avanzada, o gracioso que se chama imaxe espectral. Imaxe espectral, aí está. Efectivamente. Máis nexos. Este proxecto, que vai en paralelo da análise de manuscritos iluminados, o que pretendo é utilizar estas técnicas de imaxe avanzadas para digitalmente poder restaurar e recuperar a visibilidade de imaxes que están deterioradas e de textos que son ilexibles polo paso do tempo, o desvanecemento das tintas. Entón, cando atoparon esta fotografía de Manuela, este retrato na súa biografía, pois atamos cabos e dixeron, pois a cadra, coa imaxe espectral, podemos ver mellor a cara de Manuela. Imos probar. E aí é onde eu me sumo ao proxecto e utilizamos pois luz ultravioleta neste caso, que para tratar de recuperar o contraste na fotografía de Manuela. E o que ocorre é que a técnica fotográfica que utilizaron nesta época, estamos falando da década dos anos 60, do século XIX, utilizan albúmina, fotografía albúmina, que é basicamente a clara de ovo preparada, non batida. Clara de ovo sae tamén en todos os lados. En todo, que vale para todo. E aí está, utilizaban eso como emulsión para o papel fotográfico, e aí nesa emulsión onde se incorporaban as sales de prata que unha vez expostas, despois xerarán a imaxe. Entón, a luz ultravioleta o que fai é xenerar luminiscencia na emulsión fotográfica de albúmina. Entón, brilla, é luminiscente, se pode apreciar a simple vista unha vez que iluminas coa luz ultravioleta. E, sin embargo, as zonas escuras da imaxe, das sales de prata, escurécese. Entón, o que facemos é recuperar moito contraste da imaxe e podemos chegar a ver mellor a cara de Manuela e os detalles. Unha cousa curiosa que tamén observamos unha impresión digital, unha pegada dactilar sobre a fotografía.
É como hai unha caricia dun lector ou unha lectora a Manuela que quedou aí grabado no tempo. Entón a materialidade tamén che conta a historia, bueno, de que tipo de fotografía é, do uso da vida dese obxecto, non? Que a xente vai deixando, interactuando e deixando tamén material e as súas pegadas. E con estas técnicas de imaxe podemos revelar cousas que non podemos ver a simple vista. O seguinte paso, cando obtivemos esta imaxe con máis contraste, foi probar métodos de inteligencia artificial tamén para mellorar a calidade da fotografía. É como cando tedes unha fotografía borrosa que non se aprecia ben, pois hai programas que poden, de forma intelixente, digamos, ampliar a escala desa imaxe e xerar os píxeles que faltan pois, a partir desa información de contexto e tamén comparando con outras fotografías. Eso foi absolutamente impresionante. Cando aplicamos estes algoritmos a imaxe xa restaurada coa luz ultravioleta, foi espectacular. O sea, podemos ver o brillo dos ollos de Manuela, os pendentes de brillantes, a súa expresión, a decoración do seu vestido. Resucitastes, prácticamente, de ser unha fantasma a poder ver a súa cara. Foi algo moi bonito, sí, foi como achegala, como poder mirala a cara xa de cerca, vela mellor, case foi como se ela nos mirara tamén, porque a súa mirada como que gañou moita viveza. Foi algo moi bonito, a verdade. Xa parece, bueno, super cercana, próxima, porque a vemos como a nós. Fran, cando é a estrea? Pois a estrea vai ser en Galicia o día 14 de marzo. Xa queda nada. Fixemos unha estrea xa en Portugal en novembro, pero a estrea acaba de ser o 14 de marzo, con funcións 14, 15 e 16, no Teatro Principal de Santiago de Compostela. E realmente sí que é un luxo poder sumar xente a esta estafa piramidal, porque estuvo Paula Ballesteros na parte que está como eso, en escena e investigando, Lucía, e de repente esa foto ten moito simbolismo porque posiblemente sexa a última foto dela, digamos, a foto máis actual, porque hai fotos dela como máis noviña aínda, o mellor das primeiras que sacaron no Teatro Nacional, que o mellor tería 14 anos, pero xa máis maior, máis adulta, dentro de que tiña 20 pouquiños cando morreu. É realmente fascinante, porque sí que é máxico todo o que está acontecendo ao redor da figura de Manuela e co traballo que está facendo Incipit. Fantástico. Facer un experimento. Mira, aboa, que teño nas mans? Sabe o que é isto? Iso é un mando a distancia. Efectivamente, un mando a distancia. Mira, estou premendo o botón, vese algo? Non. Non se ve nada. Pero vou facer unha cousa. Vou facer un experimento rápido que se pode facer na casa. Mirar o mando a distancia polo teléfono móvil, pola cámara do teléfono móvil. Está encendida a aplicación. Vale, e agora doulle o botón. Dalle o botón. E que pasa? Aí vese unha luceciña. Vese unha luceciña, pero en directo vese a luz. Se mira pola aplicación, se mira pola cámara do móvil, vese a luz. Non, pero retiras o teléfono e non se ve a luz. A ver, Lucía, explícanos este misterio. Claro, que podemos facer nas casas? A cuestión é que cos nosos ollos non podemos percibir radiación máis aló da visible, non? En este caso, o mando a distancia utiliza infravermellos. Entón, sí que hai dispositivos, cámaras, que poden detectar e visibilizar a radiación infravermella, que é o que está ocorrendo aí. E iso é algo que aproveitamos no mundo da conservación de arte, no mundo da investigación en ciencias do patrimonio, precisamente para investigar os obxectos e as capas invisibles deses obxectos. Claro, os animais teñen diferentes rangos visibles ti nas túas investigacións tamén aproveitas eses diferentes rangos da luz. Efectivamente. De xogar, de ver ese invisible, os infravermellos. Por exemplo, iluminas con infravermello, que non é outra cousa que darlle calor, outra cousa, e pos unha cámara modificada para ver esa radiación. Porque, ademais, de feito, as nosas cámaras
están capadas precisamente para que non se vexa esa luz infravermella. Ten un filtro diante que, por exemplo, os astrónomos afeccionados de alto nivel o que fan fotos con cámaras astromodificadas, que coller unha cámara moi cara e quitarlle o filtro infravermello para poder ver moito mellor as galaxias e as estrelas. É precisamente ese tipo de cámaras as que a ti te interesa. Iso é. Nós temos unha cámara modificada como os astrónomos e utilizamos pois para pinturas, por exemplo, porque o que podemos facer é iluminar eso con radiación infravermella, capturar a radiación que se reflicte sobre os obxectos. Por exemplo, algo que se fai habitualmente nos estudos de conservación de pintura é observar as capas inferiores, a capa pictórica, non? Podemos ver o debuxo preparatorio que está por debaixo da pintura. A lápis, a carboncillo. Exactamente, porque o carbono resulta que absorbe moito a radiación infravermella, entón vai aparecer escuro na nosa imaxe e vai nos dar contraste respecto ás capas de pintura superiores e por eso podemos, digamos, atravesar esas capas e ver que hai por debaixo. É moi interesante porque ás veces os artistas cando estaban deseñando a composición do seu cadro, pois de repente cambiaban de opinión, non lles gustaba como quedaba o brazo, entón atopamos o que se chama pentimenti, que en italiano significa arrepentimentos, que son cambios nesa configuración da escena previos a pintar. E a veces descubres cousas fascinantes sobre eses plans, non, que tiñan os artistas antes da obra final, porque ao final é sempre un proceso, unha transformación constante, decisións que van tomando. E aí descubrides moitas películas que poden dar para moitas obras do Centro Dramático Galego, de falsificacións, de cambios de materiais, de que os mestres utilizan o material o caro, pero os alumnos utiliza esta tintura que é máis barata, podes identificar quen pinta, quen deixa de pintar. Contanos algún destes casos. Pois, por exemplo, sí que é habitual que varias persoas colaboren. Volvamos á iluminación de manuscritos na organización do obradoiro, no escriptorio. Pois é moi habitual que haxa un mestre que especializado nas escenas difíciles, nas escenas máis complexas, en representar as figuras, os rostros, e logo unha serie de aprendices ou de asistentes que o que facían era pois a decoración vexetal ou a paisaxe do fondo. Ao final era habitual que participaran moitas mans diferentes na iluminación dun manuscrito. Entón, investigando os materiais, ti podes, digamos, identificar cal é a paleta pictórica ou a forma de traballar, o tipo de debuxo, a maneira de aplicar as capas, que característica de cada unha destas mans, de cada unha destas persoas. E así podes ir trazando quen participou en que iluminacións. E sí que moitas veces atopamos que os mestres se reservaban os trucos, os materiais máis costosos, que tiñan unha cor máis intensa. O lapislázuli, por exemplo. Moitas veces non compartían eses segredos cos seus asistentes. Se reservaban algúns privilexios. Entón poderíamos chegar a editar, tamén por fantasear un pouco, o Códice Calistino á versión do director. Por exemplo, claro, o sea, despois da experiencia en Inglaterra do proxecto Mineare, a mí o que me gustaría agora é empezar a analizar a cultura de manuscritos iluminados que temos en Galicia. O Códice Calixtino sería unha obra fantástica para investigar. Que cantidade de nexos, Nexos, sí. E seguimos. Sí, e con todo este coñecemento estamos contando só unha parte pequena acumulado aí nas Illas Británicas. Está sargallando, e ten que ver co que falamos de Manuela Rey, o proxecto Museo do Invisible, que con ese nome ben podía ser un proxecto radiofónico, porque nós aquí o que facemos é invisible, pero ese Museo do Invisible é ese proxecto de recuperación con estas técnicas desde fotos, pinturas, de todo. Sí, efectivamente, este pois é o meu primeiro proxecto desde que retornei a Galicia. Foi concedido hai moi poquiños meses, financiado pola Axencia Galega de Innovación, e acabamos de lanzalo, estamos comezando. E a idea é o que falábamos antes, non? Utilizar as técnicas de imaxe espectral, técnicas de imaxe avanzada, e procesado, como que falamos, utilizando inteligencia artificial, para recuperar patrimonio deteriorado, patrimonio moi diverso, como comentabas, de tipo pictórico, pero tamén o patrimonio dos arquivos e das bibliotecas, porque moitas veces hai problemas de lexibilidade, son documentos que se dan por perdidos, que os investigadores e investigadoras non poden consultar porque non se pode ler con claridade a información. Entón, cando a tinta se expón a luz, ao ambiente durante séculos, moitas veces termina por desvanecerse e non é lexible. Tamén
o escurecemento do pergamiño por suciedade, por humidade, fungos, pois impide moitas veces a lectura. E, bueno, tamén os humanos, tamén a nosa intervención ten parte de culpa do estado actual de algunhas obras. Non podo parar de establecer nexos con isto último que acaba de dicir Lucía. Contanos, por favor, o do telegrama do Titanic. Ai, pero aquí tedes unhas fontes... un espía debe de estar en Inglaterra. Efectivamente, cando traballaba nos arquivos nacionais, un dos documentos máis populares e que máis nos pedían para levar a exposicións temporais noutros centros era o telegrama enviado polo Titanic pois momentos despois de chocar co iceberg. Que ocorre? Que o teches as mans? Sí, toquei, non? Con luvas, non? Claro, sempre con moito cuidado, coas medidas necesarias. O problema que ten ese documento é que o escribiron, o imprimiron, máis ben, con cristal violeta, que é unha tinta moi sensible á luz. Entón, ten un estado de conservación moi delicado. E sempre nos preocupaba que de tanto que o solicitan para exposicións, claro, os niveis de luz que recibe o documento cando está 6 meses exposto de forma constante 8 horas ao día, pois son moito máis altos que cando está no repositorio do arquivo, non? Entón, tiñamos un método para, de forma empírica, determinar a sensibilidade á luz das tintas, que é unha técnica que se chama microdesvanecemento. E o que faz é nun punto diminuto, o sea, de medio milímetro, faz que incida un feixe de luz moi intenso. Vas medindo a resposta, a reflectancia no visible dese material. E valoras se ao cabo do tempo ese material cambiou de cor ou perdeu intensidade. E digamos que é como un envellecemento acelerado para ver que ocorrería se ese documento estivera exposto durante moitísimo tempo a condicións de luz normais nunha sala de exposicións. E así podes valorar se é seguro expoñelo ou non, ou se xa recibiu, digamos, a dose de luz que pode tolerar e o documento ten que descansar a escuras, tranquiliño. E logo tedes técnicas maravillosas que hai uns anos non estaban ao uso dispor que vos permiten facer iso que dis, o de crear contraste e poder ler o invisible, o que non se pode ler, e que aplicades, por exemplo, difracción de rayos X que vos permite facer un análise de cada punto dos vosos documentos, de saber a composición química de cada punto, entonces tedes un mapa químico das obras. Sí, ata hai uns anos o máis habitual é que as técnicas de análise foran puntuais. Ti podías analizar un punto e sacar a composición dese punto. Agora os equipos evolucionaron e é posible escanear, é dicir, tomar unha serie de puntos e cubrir unha área completa e obter información de cada punto que ao final se convirte nun píxel e esa información a poder representar pois nunha imaxe que non deixa de ser un mapa dos elementos ou os compostos presentes nunha superficie. Entón, en casos moi complicados de tintas que son ilexibles, pois o que falábamos antes da intervención humana, non? No século XIX, os investigadores que querían ler un manuscrito onde a tinta estaba moi debilitada, moi desvanecida, aplicaban reactivos que ellos cedían nos propios arquivos e bibliotecas e os daban a brochazos. Eran reactivos, pois, por exemplo, utilizaba moito ácido gálico, que o que facía era reaccionar cos ións de ferro que quedaban no propio pergamiño e xeneraban a tinta, recuperaban a intensidade da tinta. Entón, por un momento funcionaba e conseguían recuperar contraste e ler o documento, pero pouco tempo se oxidaba e o que xeneraban eran unhas manchas horrendas, marróns, negras, que deixaban o manuscrito, que xa estaba en malas condicións, pois todavía máis ilexible. Entón, digamos que este é o reto máis grande que eu atopei para recuperar a lexibilidade dun manuscrito. E aí o que comentabas da fluorescencia de rayos X foi a única técnica coa que conseguimos chegar a ler, porque fixemos un mapa do ferro, que é un dos componentes da tinta ferrogálica. E mapeando a localización do ferro no pergamiño, de repente aparece o texto, cando ningunha outra técnica conseguía visibilizalo. Entón, ten moitísimo potencial. Dous exemplos máis. Por exemplo, documentos militares escritos a máquina, mecanografiados, censurados coa tinta negra do censor. Pois
podes ler por debaixo deso. Fixémolo, e foi moi emocionante. Cando traballaba nos arquivos había un usuario, un investigador que acodía aos arquivos públicos, estaba investigando o mandato británico en Palestina, non? E toda a documentación que se xeraba nas reunións do mandato, e había, claro, moitos memorándum que estaban censurados, que había frases enteiras que estaban tachadas con pluma, con tinta de pluma. O bo é que eses documentos estaban redactados a máquina de escribir, que utilizan tintas de carbono. Entón, a diferencia desa composición, permítenos os analistas recuperar e ver por debaixo da tachadura, digamos. Eso foi o que ocorreu. Ademais, foi bonito porque cando fixen a imaxe infravermella, neste caso, do documento de Palestina, chamei o lector para que me acompañara, para que ele estivera no momento de recuperar ese texto. E a súa cara foi maravillosa, foi un dos momentos máis bonitos profesionais que eu recordo. Estaba contentísimo. Non teño vídeo, a verdade, non se me ocorreu, pobre home. Ese vídeo era xa... Pero quedou moi feliz porque conseguiu recuperar aí unha frase moi xugosa para un artigo que estaba escribindo, grazas á técnica de infravermellos. Que frase era? Bueno, ao final era unha cousa moi británica de non sería político nesta altura tomar estas decisións, bueno, cousiñas así, pero no seu contexto era unha cousa de telenovela, estaba moi contento. E como de telenovela son os escritos con tinta invisible do traidor máis traidor do Reino Unido, o traidor que en novembro pois os britis, os ingleses pois o queiman na fogueira, non sei, San Xoán particular, botan foguetes que o Guy Fawkes. Efectivamente, o famoso espía conspirador que quería voar o Parlamento británico coa pólvora. Pois sí, como sabedes, bueno, supoño que vería de V de Vendetta, pois esa é a figura, non? A máscara representa a Guy Fawkes. Bueno, pillaron, non conseguiu voar o Parlamento, pillaron, encarcelaron. E cantou todo. Escribiu cartas que, claro, el quería mantelas confidenciais, entón utilizaba tinta invisible, que non era nada sofisticado, podelo facer na casa, seguro que se tedes nenos e nenas o facedes xa, que utilizaba zume de limón ou zume de laranxa para escribir. E logo mandaba a carta ao seu destinatario coas instruccións, bueno, as instruccións que non ían na mesma carta, porque era espía de un profesional. Entón, o destinatario sabía que tiña que ler esa carta, expoñela a unha vela para que a tinta cobrara máis intensidade. Entón, nós, cando no arquivo do Reino Unido atopamos as cartas de Guy Fawkes, que escritas desta forma, pois, en lugar de achegalas a vela, o que fixemos foi utilizar luz ultravioleta, e conseguimos ler os textos destas cartas tan interesantes. O noso tempo é limitado, xa non podemos contar máis historias. A boa, sí. Imos pechar en alto. Pois aprendí moitas cousas hoxe. Moitísimas. E as que se poden aprender de todo isto, porque os nexos son infinitos. Aprendín, mira, que a digitalización inteligente pode axudar non só a recuperar o patrimonio, senón a velo con outras luces, ou non, ou con outros ollos. E eu fixen o propio. Aquí teño unha reproducción, unha pequena sorpresiña, escaneada dun auténtico retrato realizado por Lucía Pereira na primeira vez que estiveches en Efervesciencia hai 10 anos. Era que lá fixéchenolo en directo, mentres tiñamos a entrevista. Un retrato a Manuel e a min. Nunca me sacaron tan guapa. É que moi coqueta, boa. Lucía Pereira, moitísimas grazas por unha década despois volver a Efervesciencia. Agora que xa sabemos que andas por aquí, mira, estamos a túa disposición para lanzarse mensaxe de xente coa que queiras colaborar, facer cousas. Nos xa está super enganchada. Moitísimas grazas por estar connosco esta noite. Moitas grazas a vos, síntome na casa, é un placer vervos de novo. Moitísimas grazas aos dous. Fran, que sigas con esa carreira musical ascendente. Adeus. Lucía, Mirra, agora antes de marchar, miras meu guión este que me trouxo Manuel, a ver se atopamos por aí, non sei, a boa impertinente ou algo así. A ver se hai algún segredo. Veña. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia e Innovación, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Co apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. Tes todos os podcasts de Efervesciencia na túa aplicación favorita. Ata os xoves que ven na Radio Galega. Adeus. Now you say you're lonely.
cry the long night through. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. Now you say you're sorry for being so untrue. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. You drove me, nearly drove me out of my